instrumental e coral do Colexio Fónico dos Galatas van a deleitar con un concierto de paxolinas. Dende a nosa parroquia non temos palabras para agradecerlle a Marta a súa dedicación, o seu traballo, a súa paciencia. Bueno, gracias Marta por enseñarme aos nenos o idioma máis bonito e máis universal, que é a música. Gracias.
Os anxiños do cero, a noticia estender, e un rei do oriente regalos ao neno teu xero. De todas partes chegaron a ver ao neno Xesús, pois unha estrela no ceo guiábanos coa súa luz. A xente do lugar tamén quixeron participar. Moitas sardinas e moitos xugares pescados do pincho de foron levadas. Lado ovellas, leite de vaca, levan castañas e levan patatas. Roupa de amigo debemos tecer, imos correr de brigar ao vencer. El ten frío, el ten fame, e todos os negros queremos levar as nosas colleitas, peixes e mel, moitas cancións e bailes tamén. Lado ovellas e leite de vaca. Levamos castañas e levamos patatas. Roupa de abrigo debemos tecer. Vamos correndo a chegar a crecer. Moitas familias celebran toda esta historia. Unha festa moi alegre, chamamos el que boa. Os nenos deste colexio queren hacerte un regalo. Pizzas, caricias e ricos para este